Este es el Museo de Pontevedra, fundado en 1927. Ahora falar a hablar de la colección de prehistoria y antigüedades, situada en el edificio sexto del museo. Al entrar en la primera sala de prehistoria, atoparemos una exposición de Paleolítico, mostrando cómo eran las armas que se usaban en ese tiempo para cazar animales y cómo eran creadas estas. Luego pasaremos a neolítico. etapa na que apareceu a agricultura e a gandaría, polo que o ser humano fixo sedentario. Veremos a evolución das armas que tiñan nese período, e veremos tamén un petroglifo, os cales eran simbólicos gravados realizados nas pedras, e eran usados como forma de comunicación. Atoparemos nesta sala tamén restos do tesouro de caldas, do que se conservan un peite tres vasos, dous con decoración xeométrica incisa, 28 árgolas lingote macizas, tres lingotes barra e seis anacos dunha lámina de tiras do estilo de agolada. Todo o cal superaba en orixe os 25 kilos de peso, dos que hoxe se conservan 14,9. É a maior acumulación de ouro das coñecidas ata hoxe en toda a prehistoria europea, cunha historia que debemos de contar. Pois o descubridor deste tesouro é un veciño da zona de Caldas de Reis, onde foi atopado o tesouro. Quen atopou os restos preto da súa casa e os quedou para él, ata que a policía o descubriu e o mandou entregar os restos a un museo. Logo, pasaremos a ver unha colección sobre a cultura castrexa, sobre como vivían os nosos antepasados e algúns dos seus símbolos e as súas xoias para máis tarde dar paso ao período da romanización. No que os romanos chegaron ata Galicia. Estes trouxeron con eles moitos cambios. Por exemplo, a construcción de calzadas, de villas, de pontes e outros moitos monumentos. Ademais, da introducción dun novo idioma, o latín. Idioma que máis tarde evolucionaría ata o galego que coñecemos nos nosos días. E este é o noso percorrido polo Museo de Pontevedra, no edificio sexto, visitando as exposicións de prehistoria e idade antiga.